O libro que escollín para facer o meu book flyer é Cartas de inverno de Agustín Fernández Paz. Este escritor tamén ten outras importantes obras como Aire negro e Contos por palabras. Neste libro, Adrián, un famoso pintor, merca unha nova casa. Nesa casa están a ocorrer feitos moi extraños, e esos feitos contalles ao seu amigo Xavier, un famoso escritor. O escritor anda de viaxe e non pode ler as cartas, pero cando lee esas cartas xa vai a axudar ao seu amigo. Por se acaso pasase algo, deixalle as cartas á súa irmá, Tareixa. Tareixa lê todas esas cartas e quere ir axudalos, pero algo pasa. Se queres saber que é o que acontece despois, terás que ler o libro. A mí gustoume moito este libro. A dicir verdade escollino pola portada, pero ao final estive moi entretido. Recomiéndollo a toda a xente que lle gusta o misterio. A miña personaxe favorita é Xavier, xa que é unha persoa moi valente a ir a axudar ao seu amigo sabendo que está en perigo e que el tamén pode poñerse en perigo a el mesmo.